Vale, boas tardes a todos. Ante todo, moitas gracias por contar cas carredeiras, comigo personalmente. Estou bastante nerviosa, por non dicir moito. Sou unha profesional no Muelle e no Porto, pero aquí, pois a verdad é que non. Así que, bueno, vou ser o mellor que poda. Vou explicar un pouco como empecé eu a serredeira, para que entendades como estou aquí e por que estou aquí. Eu empecé o meu oficio de herdeira aos 14 anos, estudei na escola, acabei o GB, e son de familia mariñeira, son de Portosín. Meu avó era mariñeiro, meu pai, meu irmán, e tiña unha tía avoa herdeira. Era solteira, vivía ao lado da nosa casa, entón traíanlle as redes do cerco, eu traballo no cerco, e traíanllas pois a reparar na nosa casa. Eu viña da escola, poñíame ali, pois encher unha agulla con ela, gustábame. Entón, acabei de estudiar, non quixen seguir máis. Entón, o meu pai dixo, estudias ou traballas, que queres facer? Eu dixen, bueno, pois eu quero ir probar de herdeira. E empecé en Portosín. Apasionante, increíble. Eu, en vez de levar sangre nas venas, levo salitre, como dixo eu. Que pasa? Empecé no ano 96. E botei 5 anos. Eu empecé cobrando 500 pesetas ao día, por 8 horas. Traballábamos no muelle, ao sol, a chuvia, o vento, e o que fora. Non tiñamos un sueldo fijo, non había seguro, non había ninguna herdeira contratada. Eu dixen, hostia, que futuro me espera a min aquí? Se eu quero independizarme, coller unha casa, tal, sin un sueldo fijo, 500 pesetas ao día, eu aquí non vou a ningún lado. No meu futuro, aos 19, que teño carta de conducir, marcheime para as conserveiras. E nas conserveiras botei 15 anos, tamén do peixe sempre. Botei 15 anos, eu ali chegaba, tiña o meu sueldo fijo, eu cando comecei a traballar non tiña nin idea, empecé por Rubedo, non tiña nin idea do que era un atún. Pero eu empecé, o primeiro mes cobrei o mesmo sueldo que todas. E dixo, carai, isto está ben. E nos 5 anos que levo de herdeira, que acabei cobrando en 5 anos 2000 pesetas ao día. E dixen, pois isto está ben. Pois botei así 15 anos. Por circunstancias da vida, meu pai enfermou, e tuve que deixar de traballar para cuidalo, e un barco de Portosín veume buscar para ir traballar ao cerco. Non había moitas redeiras, pasoulle moitas como a min, non viñeron generacións novas porque, claro, se empezas de moi pequena, eu, claro, vivía na casa de meus pais, cobraba 500 pesetas ao día, non salía ni sequera daquela, mantíñame meus pais, entón, pois tampouco me facía falta un sueldo. Pero despois a xente que acaba de estudiar, un sueldo fijo nin un futuro, era inviable. Deixei e viñeronme chamar, eu expuxen as condicións, eu xa tiña 33 anos. Eu dixen, eu vou, a mí gustame moito, eu vou, pero aquí fai falta unhas condicións. Eu necesito estar asegurada, eu necesito un sueldo fijo, eu xa tiño un fillo, teño unha hipoteca, teño unha familia, eu non podo ir a traballar ao día. Se me chaman para unha avería, cobro, se non me chaman, non cobro. Non, eu por iso, non. Eu levo agora xa 8 anos nesta empresa e estou contratada. Sigo na mesma empresa e estou contratada. Que pasa? En Portosín non había asociación ninguna. Moitas compañeras xa eran máis maiores que a min, as que exigiron cando eu deixei. Eu dixen, pero aquí non se está facendo nada. Que é increíble que estemos en Portosín, un dos puertos máis importantes de Galicia, do Cerco, que non axan que nadie se este movendo nin facendo nada, nin buscando un futuro, porque o oficio de herdeira para min é maravilloso, é único, é incomparable con outros oficios para min. Dixo, pois aquí hai que facer algo. Entón, no 2018, creamos a Asociación de Herdeiras do Cerco de Portosín e federámonos na Federación Galega do Cerco de Herdeiras de Galicia, que ahora mesmo son a local tamén. E aí empezamos a traballar por un futuro. Que pasa? Por que peleo? Porque para min é unha ventaxa, ten moitísimas ventaxas. Eu, meu home, non ten nada que ver co mar, dime que me envidia, porque eu vou todos os días contenta a traballar, eu vou con a música a todo volumen, a traballar, non me costa que sea lunes, eu o domingo dime, mañá xa hai que ir traballar,
A mí dame igual. Eu non miro que sea lunes, que sea viernes. A mí encanta o meu traballo, gustame o que desempeño, gustame o que fago, que pasa? Que é unha pena que non teñamos relevo. Ou que eu mesma, que teño 42 anos, ao mellor non acabe jubilándome como redeira. Por eso, unha das cousas é que, que estou aquí. En Portosín éramos 20 e pico de redeiras, na asociación, ahora mismo, traballando, estamos 13, a día de hoxe. Ahora son a presidenta, pero antes era a secretaria. Son a presidenta, porque a presidenta actual xa deixou de traballar. Bueno, por circunstancias de vida, separouse, ten que ter un sueldo fijo, e ela buscou eso que falaba antes, ela ten que ter un sueldo fijo cada mes. Cada un ten os seus gastos. Entonces, as redeiras casi todas son autónomas, quitando tres en Portosín que estamos contratadas, todas son autónomas, e non teñen un sueldo fijo cada mes. Nin hai nada que a respalde, nin nadie que lle garantiza un traballo ao mes. Entonces, claro, non hai relevo, claro que non hai relevo, pero que hai que facer para que non haxa relevo se eu mesma creo que non me vou a jubilar como redeira? O traballo non é atractivo, como condicións laborables agora mesmo, ben, eu fago o horario que quero, eu podo conciliar 100%. Eu fago o horario que quero, no inverno, levo a pasar a escuela, collo, se teño que facer as miñas horas, ao meu jefe dalle como as faja. O meu jefe ou para quen vai a traballar, non? Que tamén vou poutos. Ti facendo o teu traballo, dalle igual que vayas, como se queres ir un sábado, ti tens que facer o teu traballo. Entón, eso está moi ben. Porque certo é que eu estuve nas fábricas, tiña que fichar a hora de entrada, a hora de salida, ti tens que salir para levar o rapaz ao médico ou ao pediatra porque te chaman do colegio que se pon mal, nunha fábrica sales 3 días, non lle gusta. Xa che poñen así, xa che animan a salir pola porta. Nós, o que ten de bo, o de redeira, non, ten unhas condicións maravillosas, pero non che dan unha garantía de traballo. Entón, que pasa? Non sabemos que pasa, nós peleamos, nós tuvemos que quitar un certificado de profesionalidade, ten 300 horas de traballo, unhas prácticas, ti non podes estar traballando se non tes ese certificado, non? Vale. A min, aprender o meu oficio costoume de 3 a 5 anos, o do cerco. O do cerco, as redes van de 600 metros a 800 metros de largo, por mallas de medio centímetro a centímetro e medio, como moito. Eu diseñoas, construyoas, reparoas, eu fago todo desde o principio. Como ti decías tamén cos barcos, pois nós que redes. Desde cero, a min, o meu jefe dime, quero unha rede tal, eu diseño toda. Fago, e pois hai que reparala, que para min é máis difícil. Ben redota do mar, a diferencia vosa, nós non vamos ter unha máquina que nos reemplace, nin outro material, como o poliéster que decías ti, que nos reemplace. Nós sabemos que é imposible. É imposible porque se non calquera que veña a mirar a avenida dunha rede do cerco e non hai por onde collela. De feito, costache por eso tantos anos a entendela. A mí costoume moitísimo entendela. Entonces, nós competencia non temos. Nós competencias xa sabemos que non temos, pero o relevo tampouco, porque non estamos respaldadas. O noso oficio está olvidado. Non pertenecemos á lei de pesca. Non sei por que non pertenecemos á lei de pesca. 20 anos nos costou desde que foi a raíz do Prestige que se creou a federación, 20 anos para que nos daran un coeficiente reductor. Despois de 20 anos deronlo, pero por que non estamos reconocidas na lei de pesca? Eu traballo no barco, se fai falta, se eu non muelle, eu no meu contrato pon redera. Por que non estamos, o sea, eu traballo do mar, no salitre, cos peixes, non sei por que non estamos na lei de pesca. Enfermedades profesionales, non constamos en ningún lado. Nós todas son comuns. Tonero carpiano, común. Tendinitis, común. Non sei que, común, o sea, nós baixas laborables, imposible. Non sei. Entón, claro, eu falo do noso oficio, vos tamén teredes. Nos vamos ás administracións, sí, desde a federación aténdenos en moitos lados, sí, o conselleiro do mar, bueno, agora a conselleira, que era de Desenvolvemento Pesqueiro, Marta, que estuvamos como moitas veces, sí, nada. Sí, cero. Fomos a Madrid, cero. Entón, nos chamamos da radio, da televisión, sí, o de redeira, porque nós facemos moito ruido, é o que ten de bo. Nós facemos moito ruido, pero ao final poucas nosas.
se non estamos apoiadas desde os altos cargos, eu que digo, a ver, é que eu sou redeira, chego hasta onde chego, non chego máis alá. A mí pelear e falar, non me importa, meterme construir unha asociación, métome en todo, pero evidentemente os que nos teñen que respaldar son os altos cargos. Eu creo que aí, pois, cultura, pesca, non sei, administración de varios tipos, porque ao final, claro que non hai relevo porque somos un servo á esquerda, pero ahora mesmo en Portosín está pasando que hoxe estou por Marco de Fora, estuve no Muelle, non hai redeira xa, claro, a maioría busca esa vida. Claro, ve unha avería e din, búscame redeiras, búscame redeiras. Carallo, pa un día que tes unha avería, porque eu os meus fillos comen todos os días, e a mí pasan máis letras todos os meses. Entonces, non sei, as autónomas sí que están, por exemplo, teñen o seguro subvencionado. Eu estou contratada, e o meu seguro pagan animalado os meus jefes. Se o meu jefe, digo, aumenta o sueldo, aumenta a hipoteca, e a vida, sube o sueldo. E dixo, pero que a mí sube o teu seguro tamén. Entón, ao final, vas a ganar máis como administrativo ou funcionario. Non, eu ganar non gano eso, xa me gustaría, pero a él costo eso. Dijo, Dios. Entón, por que non pode haber unhas axudas destinadas para incentivar aos armadores a que contraten as redeiras, que lle den traballo a redeiras. Eles paran 3 meses ou 4 no inverno. Solicitan paro biológico, a maioría denllo. Nós non entramos neses paros. E as autónomas non teñen paro, nin teñen axudas, nin teñen nada. Entón, que fan? Se non teñen traballo, non teñen axudas porque non estamos reconocidas en ningún lado, deixas de estar. Entón, somos esenciales, e unha pandemia tengo que traballar 12 horas ao día para acabar unha rede para ir para o País Vasco, que iban para a campaña da anchoa. E digo, para iso é esencial, pero despois, así que acabe isto, olvídanse de que son redeira. A ver, é que isto é que non pode ser. Estamos en peligro de extinción? Sí, pero porque están mirando para outro lado. Eu creo que ten fácil solución o noso. O noso, creo que non ten. A verdad, polo que expuxestes antes, a verdad, eu sinto-me máis optimista que a ti, a verdad. Non sei. Sí, pero bueno, eu acabo de empezar, fai pouco, así que xa veremos como acaba. Pero, claro, non sei, está moi ben falalo, pero necesitamos apoio. Perdón, eu no fondo creo que temos solución. Sí, pois a veces salimos hoxe daqui con algo. No fondo de todo. Bueno, en resumidas contas é iso. Eu tamén vou mentir, que a mí me acabo de entrar ao final. Ti traballas para uns barcos do Cesco. E logo, eses barcos do Cesco tamén non che podían enrolar. Eu estou contratada. Contratada xa se enrolar en un barco do Cesco? Non, estou contratada como redeira. Enrolada teria que ter un certificado para ir ao mar. Aquí é moi difícil. A libre de navegación. Claro, a liberdade de navegación. Pero que eu teño un curso, eu quero estar como redeira, porque senón teria que estar como mariñeira. Se eu necesito unha carta de navegación, teño que estar como mariñeira. Eu non vou a cotizar como redeira, vou a cotizar como mariñeira. Que distín que igual non me jubilo antes? Sí. Pero non, é que a mí gustame ser redeira, non mariñeira. Hai moitos así, a mí non me interesa, prefiero ir para as conserveiras outra vez.